Xente procedente de todos os sectores produtivos con novas ideas e ilusións e cunha mesma meta, conquistar o 22 de maio a alcaldía de Cambados. Así presenta o candidato do PSOE Cambadés, Domingo Tabullo, as 17 persoas que o arrouparán na carreira ás municipais. Entre elas, case a metade son novas incorporacións. Xuntos propoñen traballar para redefinir o tecido socioeconómico do municipio, porque as fórmulas de antes, di Tabullo, xa non serven para afrontar os novos escenarios financeiros. Temos que diseñar un Cambados para competir, para vivir, para ter oportunidades, para darlle resposta aos que aquí vivimos. E unha vez que podamos concretar e solucionar esas cousas, podemos ofertar un pobo para os demais, para que veñan a vernos. Os socialistas queren que esa reconstrución de Cambados sexa un traballo de todos, que participen os veciños. Por iso van pedirlles a súa opinión. Vamos a iniciar unha campaña porta a porta de intenso contacto coa cidadanía para escoitala, para preguntarlle e para que teñan a oportunidade de facer todas aquelas aportacións que consideren prioritarias e oportunas para facer un Cambados no que se poida vivir mellor. Aseguran que están preparados para gobernar Cambados porque levan máis de 80 anos no municipio. Entre as prioridades do seu programa está solucionar os problemas medioambientais, impulsar o pexón, reactivar o porto de Tragope ou apoiar o pequeno comercio.